Hoxe villemos ata a veciña localidade da Gudiña para coñecer a nova xerencia deste restaurante no que estamos, o restaurante Relojero, un dos máis míticos da zona, con máis de 30 anos de historia que agora asume Suso e a súa muller Sonia. Quixeron preparar un menú que deixara a todos coa boca aberta. A receita foi sinxela, un chisco de nova decoración, media cullerada de traballo e unha cunca enteira de implicación por parte dun equipo pequeno, pero con moito compromiso. Sen dúbida, o resultado foi delicioso. Orixinarios da provincia de Pontevedra, os seus novos donos, Suso e Sonia, quixeron achegar a Gudiña a gastronomía mariñeira. Cada fin de semana ofrecen a súa especialidade, a parrillada de marisco, que chega fresco directamente dende a ría de Vigo. Tamén aconsellan non perder os seus pratos de culler, caseiros e moi sabrosos, que cada día elabora Jacinta, a cociñeira, unha muller moi experimentada entre os fogóns. Podemos degustar as súas elaboracións no amplo comedor que conta cunha decoración moi curiosa, monumentos emblemáticos e lugares de interese de toda a xeografía galega. Aínda que se o que quere é observar o entorno ao aire libre, está dispoñible a súa gran terraza. Pode elixir entre a cuberta e a exterior. Ademais de restaurante, o Relojero tamén conta cun servicio de habitacións ás 24 horas do día, individuais ou dobres, o que máis adapte ao cliente, e dotadas de todos os servizos necesarios para facer da estancia unha experiencia inolvidable. Todo isto nunha localización e un entorno privilexiados nunha das estradas principais da Gudiña, punto de encontro de peregrinos, traballadores e viaxeiros.